Sabedes que é a enerxía? A enerxía é todo aquilo capaz de producir un cambio na materia. Neste caso, a enerxía vai a producir un cambio no noso car, xa que o noso car é un obxecto fabricado por varios materiais que ocupa unha masa e posúe un volume. Cales son as fontes de enerxía? A enerxía obtense de varias fontes. Estas fontes poden ser renovables ou non renovables. As fontes de enerxía renovables son as que non se esgotan, ben porque se encontran en grandes cantidades ou porque se rexeneran continuamente. O sol, que produce a enerxía solar. O vento, que produce a enerxía eólica. A auga, que produce enerxía hidráulica. A calor do interior da terra, chamada enerxía xeotérmica. A biomasa, os chamados biocombustibles, como a leña ou aceites vexetais, que conteñen enerxía química que utilizamos ao queimalos. Outras fontes de enerxía son as fontes non renovables, que se chaman así porque se esgotan, é dicir, que se renovan moi lentamente e se consomen moi rápido. Algúns exemplos de fontes de enerxía non renovables poden ser o petróleo, o gas natural ou o carbón. No caso do noso kart, podería funcionar con gasoil ou gasolina, que se obteñen a partir do petróleo, o cal é unha fonte de enerxía non renovable. Debido a este motivo, decidimos empregar para o noso vehículo unha fonte de enerxía renovable. Empregamos a enerxía solar, xa que, como podedes ver, o noso kart leva unha placa solar incorporada que serve para acumular enerxía do sol, que é unha fonte de enerxía renovable. Cales son as principais formas de enerxía? A enerxía da natureza maniféstase do seguinte xeito. A enerxía mecánica téñena os corpos que se moven. A enerxía química téñena certas substancias como os combustibles. A enerxía térmica, que é a que percibimos en forma de calor. A enerxía luminosa é a luz que emite, por exemplo, o sol ou unha chama de lume. A enerxía eléctrica é a que causa, por exemplo, unha pila. A enerxía magnética é a que teñen os imáns. Cal é o principio universal da enerxía? O principio universal da enerxía é que a enerxía non se crea nin se destrúe, só se transforma noutra ou se transfire dun corpo a outro. Polo tanto, no noso car podemos comprobar que se cumple este principio universal, xa que a enerxía do sol transfórmase en enerxía mecánica. Isto sucede grazas ao motor eléctrico. Como funciona un motor eléctrico? O funcionamento de calquer motor basease no magnetismo, tendo en conta que as cargas de igual signo repélense e as cargas de distinto signo atráense. Cando pasa a corrente eléctrica por unhas bobinas, créase unha carga magnética que interactúa cos polos do electrimán, integrado nun eixe central, provocando que este xire. Este é o movimento que se transfire ás rodas, provocando que o kart poida circular. E agora, os nosos compañeiros da escudería Clementina van a amosarvos como construir o voso propio kart. Adiante, compañeiros!